Bueno, eu son Maínsua, son psicóloga, estou un pouco fora de contexto, na verdade, aquí. Imos facer un podcast no medio, pois sí, dun concerto, dunha actuación de humor, así un pouco como cando te tomas algo porque tes moita ansiedade, pero logo tes que ir traballar e te tomas un café, non? Es un pouco, eu penso que estamos un pouco neste medio. Imos comezar entón. Dentro música. Vale, ok, benvidas a un episodio en directo de Prendidísima. Para os que seguides o podcast sabedes que hoxe é un hito porque chegamos ao 7º episodio que decide se os podcasts continúan ou morren polo camiño. Ademais, estamos facendo outro hito que é o primeiro episodio que facemos sen pagalo nós. Isto é increíble! E para celebralo traemos a tías que son as putas amas tendo ideas para transformar o mundo e que vivamos mellor. Quero que lle deades un aplauso forte porque están aquí prendidísimas, a Morada e Resenerando. Isto que acaba de soar chamase Sáficas, que é un tema que fixo Rus para este podcast. Aí os mandos de audio e vídeo está Estudio 7 e a cámara a tua amiga bollera de confianza, Enara Alonso. Aquí representando a Morada, Fedra, e representando a Resenerando, Olga. Encántame de representando porque es como rap, trap, reggaetón, aínda que nada disto é esa mesma cousa. Como estades? Ben, Sí? sí, emocionadas deste espazo, desta bebida. Si, eu creo que nerviosa, este non é o formato habitual, pero moi agradecida tamén así Que ben. deste evento. Que ben. Sí. Bueno, temos na mesiña tamén para que logo nos estea vendo en vídeo cousas ben chulas dos proxectos que hai aquí en Mover os Marcos. Agradecemos un montón. E vou dar un pouco de contexto destas mulleres e os seus proxectos. Son unha pincelada para que entremos todas xuntas na conversa e logo vos fago preguntas e cousas. As dúas sodes cooperativas sen ánimo de lucro, logo poderemos falar do lucro, así, los billets e tal. As dúas levades varios anos cos vosos proxectos, a Morada dende o 2022 e Resenerando dende o 2014. Ademais de ser unha cooperativa, a Morada tamén é un espazo físico en Vigo, o que vos recomendamos moito ir. E as dúas, ademais de ter moito recoñecemento nas comunidades coas que traballades, tedes varios premios, tanto o cooperativismo como no caso da Morada por igualdade, no caso de Resenerando por apoderamento lingüístico. E facedes un montón de actividades e proxectos, xente que queira facer cousas con estas mulleres. A min gustaríame dicir, porque creo que estamos nun momento social no que hai moitas cousas, moitos estímulos, moita información, que os proxectos que vos facedes están feitos con moito cariño, con moito talento e que realmente axudan e transforman, que creo que iso é algo importante de poder recoñecer, non? Entre tanto ruido. Cando pensaba esta conversa e pensaba o contexto de Mover os Marcos, pensaba moito en que creo que, en xeral, as persoas que os nosos valores, pois polo humano, polos nosos entornos, polas cousas sociais, ocupan un lugar central nas nosas vidas. Creo que todas ou case todas, nalgún momento, tivemos este soño de non sería superguai crear un proxecto con amigas? Non sería superguai tomar todas estas ideas das que falamos un montón de veces e facelas realidade e poder vivir diso? Entón, para min, vos sodes a materialización dese soño. Creo que é moi chulo que poidades contarnos que foi o que fixo clic para que pasase de ser soño a realidade e que foi o que vos fixo decir vale, é isto, é agora con estas tías. Pois, que fixo clic. Foron circunstancias, foi como un compendio de circunstancias que fixeron que eso, non sei, como nos a veces falamos como que se aliñaron os astros ou cousas así, o sea, é como algo máxico. Realmente é unha sensación máxica de que de pronto é aquí e agora, imos facelo, atopamos as persoas que son estas persoas, atopamos o camiño e bueno, sí, claro, hai alguén que ten que como, porque claro, está isto aí, ¿no? Os soños, flipando moito,
Y claro, sempre hai alguén que chega e dice: "Joe, pois sí", ¿no? Bueno, pois, en este caso sí que, bueno, pois o mellor o soño foi máis un soño, que saíu de Majo, que está aquí, de Majo, Hola, Majo. e que sí que nos viña con esta, bueno, con este soño que era como moi flipante e moi irrealizable, sí é certo, ¿no? Porque era como, como vamos a montar algo así, ¿no? Que ni siquiera tiña forma, ¿no? E logo, pois, sí que chegou, pois, bueno, foi un momento tamén eso, circunstancias, despois da pandemia, hubo como certas cousas que nos atravesaron ás tres, que un día, pois sí, chegou, pois, a outra compañeira, Ana, que non está aquí, Ana, foi a que dixo, nos reuniu e dixo que sí, que o vamos a facer. E nada, E parece que como que a súa determinación axudou a que vos tamén vos colocarades niso, non? claro, sí, sí, o sea, claro, cando alguén cando alguén dice: "No, es que non é un soño, é que se pode facer", ¿no? E entonces, bueno, ao principio, claro, saíu correndo, esto es, ¿no? ¿A dónde vamos? Bueno, pues sí, claro que como pode ser que esto se pueda realizar? Bueno, no sé, es como é posible que sendo tan diferentes, pues que de alguna maneira as diferentes maneiras de sentilo, de vivilo e tamén de afrontar como, o futuro, pues hubiera aí un, no sé, pues de pronto algo que sí que encaixou, ¿no? Como unas piezas que encaixan. Gústame que apareza esta dimensión que dis como maxia de algo que non é racional, porque creo que en moitas escollas importantes aparecen estas dimensións que non son só o que pensamos, non? Ou o que razonamos, é pois a intuición ou é un lugar de sentido. É moi chulo que nomeades que formou parte de que se puidera facer o soño realidade, non? Como foi no caso de Resenerando? Pois pa nós a verdade é que foi moi diferente, eu creo que o da Morada é como o soño canónico, no? Tes un soño literal, no? Vas con 3 amigas e móntalo, pero eu creo que tamén está ben contar a nosa xénese porque hai moitas maneiras nas que afloran os soños e os proxectos van adiante. E nós no noso caso, claro, non somos un equipo, este soño tuvo Laia, que é a nosa socia fundadora, que hoxe xa non está, quitou unhas oposicións e seguiu por outros lados. Entón sí que hai un soño inicial, eu creo que sempre o hai, unha determinación de veña, pois pola precariedade, pola utopía, polo que sea, no? Como no caso do Laia tiña unha crianza pequena, quería traballar nalgo no que non tuvera que pedir permiso para coidar, ese é como a nosa xénese, como un pouco namorada tamén. E botouse adiante, buscou as persoas para facelo, ningunha desas persoas está agora, seguiu outros camiños profesionais e todas nos fomos sumando, ahora mismo somos 5 persoas, pois eso, no 2015, no 2017, no 20, no 19, no 22, no? Como en diversos momentos. Eu creo que moito a través da intuición, no? Que tamén o falábamos contigo de, vale, este soño non é o que eu xestei, pero hai algo que tamén toca co meu, no? Como co meu soño persoal, intúo que aquí se pode facer realidade, e tamén ca confianza, no? De decir, bueno, esta xente, nós non somos amigas, non o éramos, agora sí, pero era máis como xente das redes, dos movementos sociais, xente que das redes físicas, no redes sociales. Como a confianza de, con esta xente eu creo que me vai gustar o que imos facer e como imos facer, no? Entón, desde aí fómonos sumando. Creo que ten o mismo peso de soño, pero que é unha maneira distinta Sí. de chegar, no? E non ser fundadora, ao final tamén cambia un pouco a historia. É chulo isto tamén que contas de que as que trouxeron esta enerxía de comezar o soño e materializalo en Resenerando xa non están, non? Que como unha especie de sementar tamén con esta xenerosidade de que logo poidan continualo outras, Sí, e sí. iso é moi bonito. E aparte era moi explícito porque elas decían, bueno, crear unha estrutura na que non sexamos imprescindibles, no? Como Mm. igual dentro de 5 anos ningunha das 5 está. Es como, bueno, seguirá aí. Que chulo. E creo que tamén abre o espazo para crear e materializar cousas que queremos que existan, porque ás veces nos frena esa cousa de, bueno, o que sei que estarei facendo 5 anos ou tamén quero facer, bueno, este espazo aberto moi fermoso de, vale, pois inicio isto agora, que sí sinto que é agora, e podo ir vendo e acompañando como medra, non? Gustaríame para quen non vos coñeza que derades unha pincelada, tipo así, un párrafo do esencial de que é a morada, que é para ti a morada, Fedra, e que é Resenerando.
Que dirías que é o esencial da morada? O esencial é eso, é unha morada, é unha casa, sempre decimos unha casa coas anelas abertas, coas portas abertas, o sea, unha casa que, bueno, que medra continuamente coas persoas que entran, porque ten que dentro, en medio da morada, hai unha árbore, que é a árbore que soñou Majo, ao redor desa árbore íbamos a estar todas cuidándonos e cuidando a súa nai, cuidándonos entre todas, e esa árbore está aí, simbólicamente, con unas raíces moi profundas que conectan con outras árbores. Entón, esta idea o sea, del lugar que acolle, pero ao mesmo tempo como, non sei, en movimento, ¿no? De alguna maneira, un movimento moi, bueno, non é un movimento a veces evidente, porque un momento, o sea, as raíces das árbores pues medran, non percibimos, ¿no? O movimento, pero están aí. Están aí. Gústame moito unha cousa que me contarades cando vos comecei a preguntar pola morada, que estabades as tres, definistes a morada como un abrazo de tranquila, non estás soa no mundo. Tamén un patio de veciñas, esa posibilidade de coa contorna e coas mulleres reais que están na contorna, no barrio, que haxa un espazo con esas portas abertas onde encontrarvos e coidarvos, non? Sí, sí, claro, o sea, non sempre decimos o patio de veciñas, ¿no? Claro, o sea, para nós que pensar que, porque isto está no soño primitivo, ¿no? Pensar que, o sea, non solo como un espacio que no principio pues este era un lugar donde cuidarnos entre todas, donde, bueno, pues Majo pudiera cuidar a súa nai con Alzheimer e cuidarnos entre todas e estar na vida e facer cousas, sino tamén outros, bueno, feridas que estaban aí, dejó, pues mulleres que coñecíamos e que decías, como podes axudar, como podes, pues que moitas veces é complicado, ¿no? E nos pensamos que, que guai sería eso, que cualquier muller pensara, o sea, non sei que facer, pero teña morada, podo entrar pola porta e eso, pues ao mellor non podemos solucionar a vida desta muller, pero sí que podemos darlle unha aperta, non? Entón, eso é para nós maravilloso e que está sendo, ¿no? A iso me refería con que puidestes materializar o soño, non? Porque iso é moi fermoso. No caso de Resenerando, que dirías que é o esencial, Olga? Pa min está guai a pregunta porque normalmente preguntannos que facedes e aí xa é como, buah, É un pouco como Chandler en Friends, esta seguramente. pregunta non me gusta, pero que é pa min é máis fácil. Claro. Eu creo que sobre todo é como un equipo, que sona moi atópico, pero ao final somos persoas con formacións super diversas, traxectorias distintas, idades distintas, ¿no? Que tamén está moi presente aquí, que compartimos algo como moi esencial, que a veces non ten moita palabra, outras sí, poñémoslle, ¿no? Pois transformación social, ten moitos apelidos, pero sí que eso, intuitivamente, pois temos unha mirada compartida, entón isto nos fai como ter tamén un compromiso común, no? Entre nós e co mundo. E a segunda cousa que é un traballo, porque para nós tamén é moi importante, claro, nestes procesos nos que hai tanto soño detrás, creo que a veces se nos pode olvidar que é un traballo, e para nós ter sede en Ferrol axudounos moito a amiga, date cuenta, no? O sea, non pasa nada, dereitos laborais, isto ten que ter un horario, ten que acabar, tes que percibir un salario, encántache, pero non é o teu activismo, non? É unha parte moi grande da enerxía, pero é un traballo. Entón levamos 11 anos intentando recordarnos que é un traballo. Paréceme guai porque moitas veces, ou sexa, creo que medramos nun contexto no que medramos cunha escisión entre o que é un soño e un apaixonamento, hai algo que gostas inmenso de facer e as túas posibilidades de sosterte, non? Como que se nos presenta que estás separado ou se nos presenta tamén que en algún momento vas ter que soltar este soño porque, chica, tienes que madurar e así non se sostienen as vidas adultas, non? Entón, gústame que nomees que é un traballo que iso está presente e que forma parte. Tamén forma parte do que creastes estas diferentes capas das relacións, que para min é superimportante que faledes disto, porque creo que moitos dos proxectos que se fan en colectivo rematan porque nos custa moito soster e resolver os conflictos interpersoais.
tamén medramos nun contexto social que non lle dá un lugar de ofrecernos tantas ferramentas ou tantos referentes de como facer iso. E creo que moitas veces, por moito que queiras, por moito que esteas feliz con algo, acaban podendo pois certos conflictos ou certas feridas que se te despertan con outras, e iso podemos velo dende grupos de música míticos que se separaron ata grupos de activismo que no seu momento estaban transformando a cidade e agora non existen, ou ata proxectos referentes tamén feministas que remataron por iso, non? Entón, vos estades aquí, levades conseguindo facer isto xuntas dende o comezo, non? Pois a Morada 3 anos, Resenerando 11 anos, a min iso xa me parece unha victoria absoluta. Estades vivindo as relacións de que a outra é amiga e o tempo tamén é compañeira de traballo, compartindo nun lugar de interdependencia cousas tan importantes como o sostén económico, o voso soño, parte da vosa identidade, bueno, cousas que poden ser difíciles de xestionar e que ao mesmo tempo son moi fermosas e moi importantes, non? Entón, gustaríame que nos contarades como ides levando vos esa parte de que estean os dous tipos de relación e tamén que fostes vendo que vos foi axudando a resolver os conflictos. A ver, este é o temazo, Chegamos, non sei cales van ser as preguntas, pero sei que esta é unha delas. Absolutamente. Aquí no guión pon temazo. Pois non o veo. Este xoves comentábache antes, no, que preguntei no equipo esta pregunta en plan, buah, como é? Porque tampouco non lo preguntamos tanto. Como é traballar con amigas? Como é cando xurden conflitos e así? Gustoume porque no noso equipo hai un rango de idade de 20 anos de diferencia entre a persoa maior e a máis nova, e tamén que nos incorporamos en momentos distintos. Entón, a nosa resposta é moi diversa a esta pregunta, non? Hai xente para que creo que tamén me serviu para recordar que é un privilexio traballar con xente a que queres, a que compartes cousas, que hai moita xente que vai a currar en entornos de maltrato absoluto, entón é como, vale, sí, é un privilexio. Tamén que hai moita diversidade entre como cada unha vivimos, pois si levamos máis tempo ou menos, os conflitos cos que houbo que bregar, algunhas é máis como, non, é todo genial, e outras, bueno, a veces foi difícil, non? Entón estas dúas cousas, pero sí, pa min, podemos facer cuña publicitaria a que Espazo Cop nalgún momento faga unha enquisa de por que se rematan os proxectos cooperativos cando rematan, pero eu creo que esta é a principal causa, os conflitos nas relacións, polo que escoito, no, entre bambalinas e así, e para min, máis alá da precariedade, da responsabilidade, do cansancio que estuveron, foi o motivo que máis veces, polo que máis veces me preguntei, buah, igual outra cosa, no? Como estou cansa, non podo máis, isto está sendo difícil. Entón, máximo respeto a este tema. Eu sí que sinto que nós, o sea, baixamos un pouco aos infernos nalgúns momentos, no? Como de ter moita tensión nalgúnas das relacións, e tamén de xa non ca persoa, sino contigo, no? De cando estás nun conflito e te estás sentindo fatal con como estás facendo, o sea, isto pasa e pasa porque compartimos, o sea, eu creo que son as relacións máis fusionais que teño, tomamos decisións xuntas, cobramos, botamos moitas horas traballando xuntas, e tamén, bueno, non sei se hai unha compoñente de xénero aquí, pero son relacións, como moi intensas. Seguro que hai diversidade, e hai proxectos cooperativos un pouco máis livianos, pero tamén os hai intensos. Entón, bueno, que me estou liando, que sí, conflitos, creo que é importante falar deles, e que a veces falamos máis cando son conflitos en parella, ou incluso con amigas. Exacto, é que creo que este é un punto importante, creo que non te estás liando, estás como debuxando moi ben esta experiencia, esta sensación. Creo que unha das cousas polas que nos eran tanta dor, arrastramos tanta dor e hai rupturas é porque non teñen o mesmo lugar que o teñen de recoñecemento e de referencias que teñen, por exemplo, os conflictos de parella ou as rupturas de parella. Sí, total, eu creo que xa entrar con esta consciencia, se alguén está nun proxecto cooperativo ou está pensando en arrancalo, non ten por que pasar, pero hai moitas papeletas de que en algúns momentos sea moi difícil, pero difícil de non difícil con elegancia, difícil de mal. De mal, de que non, Difícil, humano, mundano, de que la cagas, te supera, o sea, é como moi difícil e moi doloroso porque é xente a que queres, non? Sea máis amiga próxima ou non tanto, hai unha expectativa de amor, non? De estar ben aí.
Entón creo que sabelo é moi importante, e logo que, claro, falámolo menos, no? Que a parella, ao mellor as amigas, que tal, como vos vai, entre as amizades, pero sí, eu recoñezo que eu falei menos esto. Faleino, pero con máis dificultade para explicalo. Non lle tiña tantas palabras, non? Cando foron pasando. Entón, para min, si ahora lle puidera decir a Olga de hai 8 anos, diríalle: va a pasar, non intentes evitarlo, va a pasar. Isto é o primeiro. E despois creo que o que nos axudou, e xa respondo á segunda, é como intentar, que a veces é moi difícil, pero non perder esta visión de esta persoa quéreche ben, isto vai máis alá, son roles que hai en todas as organizacións, no? Como non perder algo así máis grande e non vela como inimiga, no? Como estar aí, vale, ahora está sendo difícil, pero vamos. E despois ter acompañamento externo, no? Que nos temos como, ui, que silencio de repente. Temos como desde hai uns anos como mentorías cunha persoa que nos facilita unha vez ao mes solo de xestión do equipo, e creo Isto é a hostia. que non estábamos aquí senón, tamén. Isto é a hostia. Ou sexa, para min, as cousas que acabas de decir son moi importantes e son un sentido, porque cando a Morada tamén traerá a súa voz, que en algunhas cousas é igual, en outras distinta, é un sentido de que esteamos aquí facendo isto. Paréceme super importante que vos, por exemplo, digades que en horas laborais con pasta da cooperativa e como unha parte do traballo, incluídes mensualmente un espazo para falar das relacións entre vos e dos conflictos entre vos. Decía Martín outro día, un dos compis, eu creo que é medicina preventiva. E eu creo que tamén, non? Porque sí que, claro, chegamos a facelo despois de ter conflitos heavies, como todo o mundo chega moitas veces, non? A facilitación, en plan, buah, estamos fatal. Pero despois, claro, como tamén é parte da nosa formación, dixemos, non, é que isto ten que estar, non? E aí é cando empeza a ser medicina preventiva e cando ves, o sea, empezas a entender, en plan, vale, que non é algo persoal, o sea, bueno, sí, a aprender aí, moito, sí. Como estás namorada? Como Claro, eu vexo, claro, 11 anos de máis persoas, tamén decías, no, que como que a amistade se construíuse, pois, no profesional, no? Claro, non sei, é moi diferente, o sea, sí que para nós, por exemplo, sí que, bueno, Majo e nos coñecemos desde os 15 anos, dende a adolescencia, dende o instituto, sempre, claro, o sea, nunca compartimos traballo, o sea, a nosa relación cambió totalmente, porque de pronto que decías, o sea, a colega con que chega o venres, te tomas unha caña e empiezas a desfogar do curro, de no sé qué, de eso, de pronto, aí cambia, ¿no? A cousa. Con Ana sí que había unha relación profesional, pero tamén hai unha relación de amistade previa a este proxecto, entón é complicado, o sea, e realmente, pues, en 3 anos que levamos, pues, vivimos situaciones complicadas. Como resolvimos? Pues, eu sempre digo de moita xenerosidade, moita paciencia tamén, no? E de como dices ti, o sea, eso é moi guai no pensar, isto vai pasar, no? É un momento que, o sea, que o que nos está atravesando non ten nada que ver con que non nos queiramos ou con que a nosa amistade sabes, sino como que bueno, pues es que hai circunstancias que nos están colocando en un lugar que non pensamos que nos iba a colocar e que crea conflito e hai que verlo. Creo que nós non chegamos a isto de, bueno, de tener unha facilitación externa, tampouco levamos tanto tempo, pero sí que nos planteamos, hasta ahora sempre como que o lidiamos entre nós, ¿no? Sempre con moitísima sinceridade, o sea, para nós, o sea, ser honestas con nós mesmas e coas compañeiras é super esencial. Cando alguna de nos está rayada con algo e nos rayamos moitísimo, o sea, constantemente, es como, o sea, isto é que, aparte que notamos, o sea, nos coñecemos tanto que enseguida notas, esa persona está rayada, entonces o mellor, si vemos a alguén rayada, pues as outras dúas dicen, está rayada, ¿no? Entonces, venga, pues o mellor buscamos o sea e vermú. Bueno, pues te saes e te tomas un vermú e entonces como, bueno, pues o venres nos fuimos o venres foi onte, ¿no? Pues nos fuimos a facer unha comidita ás 3, o sea, o mellor, pues sí, non temos o mellor para facer facilitación, pero para nós tener os nosos momentos de facemos plans ás 3 de temos que falar, o sea, temos que falar e non con un guión, pero sí de
esas tensións, o sea, Tes sacalas. tamén especificamente o espazo relacional, e houbo algo que a mí me chamou moita atención falando con vos antes, así como dirixíndonos un pouco a esta conversa, tamén esta diversidade de estratexias que podemos usar, non, de referencia do que fan outras, porque cando vos preguntaba a Morada dicíadesme, bueno, se notamos algunha tensión ou vemos que hai algún conflicto, imos a estar moi xuntas e a compartir estando xuntas e como a tentar reconectar co vínculo persoal, non? E por parte de Resenerando dicían, sí, nós tamén facemos iso, pero ás veces dicimos, creo que o vínculo persoal está moi cargado, entón imos tomar distancia do vínculo persoal e imos manter a enerxía no profesional un tempo mentre se resolve isto. E paréceme moi chulo abrir o espazo entre estas dúas posibilidades para que cada unha poidamos facer o que nos vaia ben, non? E as dúas, sen estar escoitando a outra, dixestes algo que a min me parece unha fórmula que tatuarse no corazón cando queres facer proxectos con outras, non? Dixestes, em, as cousas que nos salvaron foron querer ver a outra, isto que dicía desde ela é a miña amiga, ela quéreme ben, beso a persoa que beso a nosa trayectoria, esa unha. Dúas, a outra non é a túa inimiga, isto pareceme superimportante, poder diferenciar que as cousas que están en conflicto pois son cousas que nos doen, que nos resoan das nosas experiencias, pero a outra non está aí dirixida a facernos dano. Terceiro, o que acontece non é persoal. E cuarto, poder ver o contexto máis grande, non? De que está acontecendo na cooperativa, que está acontecendo nas nosas vidas. E creo que iso son perlas de sabiduría que traedes e que aplicades, e quería nomealas porque sen escoitarvos dixestes as dúas o mesmo, non? Entón, quería preguntarvos tamén se conectando con esta trayectoria das relacións, tamén co esencial de cada proxecto, se pensades nun momento que vivirades ao longo de todo este tempo facendo os proxectos das vosas cooperativas, no que sentirades, guau, este é un momento no que sinto que facer isto ten sentido, non? Ou este momento recolle o que é a Morada ou o que é Resenerando. Que se vos aparece? A mí é que moi, o sea, pues mira, para non irnos moi lonxe, pues este mércores que tuvimos iniciamos un proxecto que se chama O Baúl, Tránsitos, Encontros e Transformación, e que foi que tiñamos moitas dúbidas porque son, pues eso tamén, que moitos dos proxectos que veñen como dun soño, de un rollo moitas veces intuyes que pode ser, pero logo dices, buah, isto realmente non va a ningún sitio, non hai por onde collelo, e a maxia de que vivimos foi un momento super máxico, o sea, que nos juntamos aí, fixemos unha movida con 5 mulleres extraordinarias, que non se coñecían de nada, non nos coñecíamos de nada, pero foi un catártico, o sea, reímos, choramos, o sea, a Majo tuvimos que tomar, Ana porque se tuvo que ir, pero nos tuvimos que tomar un viño para poder digerir todo o que nos estaba o sea, o que vivimos, o sea, pues ese, porque claro, estamos vivindo como tamén un momento difícil, para sobrevivir como proxecto cooperativo sin ánimo de lucro que ten que sobrevivir en este mundo capitalista bastante chungo. E de pronto dixemos, pois vale, ganamos unha mierda de soldo, pero merece a pena, o sea, ten todo sentido que estemos, sabes, como unha cousa pois moi poderosa que sí. En que se basea ese proxecto do Baúl para que entendamos o Pois contexto? é un proxecto que se chama Baúl porque cando chegamos á Morada das primeiras cousas que nos pasaron foi que un veciño nos regalou un baúl de migrantes que é precioso e que por dentro ponía La Guaira se fabricó en Venezuela e nos desde o principio dixemos, esa era como algo moi simbólico para nós, algo hai que facer con isto, ¿no? Coas mulleres que chegaban, moitas moitas mulleres migrantes, con historias pues duras, e non sei, sentíamos como que había algo que tíamos que facer. E entonces consiste en ponernos en, pues mulleres que están vivindo, están sendo atravesadas por la migración agora mesmo, pero mulleres galegas que teñen historias migrantes e que retornaron. Entonces xuntar como estas
esas experiencias, como poner palabras a este relato que moitas veces nos realmente como proxecto feminista decimos, hai moitísimas mulleres migrantes galegas que tampouco se contou nunca a súa historia, ¿no? Digamos que a identidade este como factor identitario galego da migración é moi masculino, ¿no? E pensamos, aquí faltan cousas, ¿no? Nos faltan cousas e veíamos como, bueno, que podía ser moi potente xuntar isto, ¿no? E realmente, bueno, pois aí estamos a ver que pasa. Chulo. Olga, en Resenerando, un momento deses de aquí. Pois estaba pensando, porque claro, nós a veces facemos os proxectos xuntas, pero outras por separado, entón creo que cada unha de nós pode ter como eses momentos, no? De así conexión. Pero o primeiro que me veu agora que o preguntaches, que non é o que falamos previamente na conversa así previa, pero ahora veume como nun proxecto que se chamaba o Laboratorio de Apoderamento Lingüístico, no que estábamos a miña compañeira Mane, que, bueno, o levou sobre todo ela, máis eu. Era un momento, o sea, era un proxecto no que traballábamos o tema do conflito lingüístico con mocidade de 4 institutos de Ferrol. Entón era un momento no que se xuntaba a rapazada que este tema lle interesaba un pouco dos 4 instis, que non se conocía, para como idear en conxunto ideas que puideran levar ao seu contexto, non? De activación de falantes e así. E acórdome que, bueno, estábamos así nun círculo grande, claro, vos imaginadevos, mocidade que non se conoce, de 4 centros, ao principio estaban así como varas, así super tensas, pero despois foi un espacio de moitísima liberación, no? Como que se foron destensando, foronse rozando, entón fomos vendo como cambiaban as cariñas e como moita xente se expresaba por primeira vez en galego, era como saír do armario, no? Pero moitas persoas, non sei, había unha enerxía moi forte, entón, sí, eu creo que ao final os momentos que escollemos calquera das 5, no? Si nos fas esta pregunta son como momentos, isto igual é un pouco pretencioso, pero nos que estás con un grupo e sintes que hai algún clic, no? Como non de todo o mundo, pero que algunha persoa está como isto non é, o sea, que é un espazo un pouquiño significativo no que pasou algo que non pasara tanto antes e que ese xa o tema pois LGBT ou lingüístico ou da memoria histórica que ten que ver con poder ser máis quen eres, no? Como este momento no que soltas así un pouco de peso e non sei, vese, eso, como, e cando lle pasa a varias, es como, e se son mozas, como, todo é super intenso, sí. Entón, eses momentos, sí. Creo que poder ser máis quen é o contrario a pretencioso. E ademais as dúas, cando nomeades iso, momentos como que teñen que ver con algo máis grande que non é racional, non? Con algo emocional, con algo que percibes no corpo, algo que cambia, algo que é un xesto, unha enerxía, e iso tamén me parece moi chulo porque facedes procesos de tías listísimas que sodes, proxectos que están como super elaborados. E hai algo que poder recuperar de que iso que nos importa é algo como moito máis pequeno, moito máis esencial, non? De feito, en psicoloxía, cando se fan estudos longitudinais, que é como seguir estudando a xente ao longo de moitos anos, como décadas, por exemplo, e que lle vai acontecendo a persoas moi diversas na súa vida ao longo de décadas, diversas de estatus social, condicións de saúde, identidade, etcétera. A esas persoas van acontecéndolle cousas como duelos, en fin, e o que máis sinalan sempre todas esas persoas de todo o seu proceso vital que lles resulta importante son momentos moi cotiados, pois con alguén que querían e faleceu, recordan un xesto que facía ou algo moi ritualizado que compartían cada día, que era moi pequeno, non? Lembro unha parella que morrera unha crianza súa moi pequena dunha enfermidade e cando vivía esa crianza berrabanlle moito porque facía moito ruido coas portas. E unha vez que morreu, cando a botaban de menos, movían as portas para escoitar o mesmo son. É algo como moi pequeno que se percibe nos grupos, isto que ti dis de recuperar un relato que nunca foi contado ou que elas mesmas non puideron elaborar polos procesos que facían, no? E creo que podemos ter como moita confianza niso, en que o importante é algo moi pequeno, é moito máis accesible para entrar en contacto e para poder crear, e que iso está como un pouco na man de todas, non? Non é tan grande, non é tan difícil, non é tan elaborado. Mm.
Igual difícil sí, xusto porque é o máis esencial, pero o grande non? A veces eu tamén o penso, cando traballas con, pois, mocidade, pero tamén con moita outra xente que simplemente a presencia de estar, esa, pois, que te vexan, pois, falar en galego, poder nomearte, pois eso, como persoa disidente sexual ou como son cosas moi pequenas que a veces xa están na presencia, en como te relacionas, entón outras non, son máis elaboradas, pero eso xa algo seguro que a veces move. Bueno, gustaríame así que cada unha de vos, con esta enerxía do que fomos xerando neste momento con esta xente que está aquí, diserades para pechar algo que vos faga sentido, pois, do contexto no que estamos, non? De mover os marcos, esta cousa de Festival das Ideas para unha vida mellor, dos vosos proxectos. Non sei se hai algo que agora, como para pechar, teñades no corpo de que vos gustaría dicir. Guau, eu acabo de flipar, pasou moi rápido o tempo. Sí. Non me esperaba facer agora unha frase de peche, gracias por estar aquí sostendo o público. Eu non tiña preparada unha frase de peche, ti, Fedra? Non? Vale, Non, o primeiro que se me pasou pola cabeza, igual é como un pouco tópico, pero era como Palestina, como había algo así Vale, se podedes cambiar a imaxe, agradezo. Sí, non sei que ten que ver con nós, nin por que para o peche, pero sí, supoño que ao final os proxectos que buscan desde maneiras moi diversas construir mundos millores, pois tamén isto, como atenden a contextos moi globais e a outros que son moi pequeniños e moi íntimos, pero que é a mesma pulsión común, que ten que ver sí, con deter a barbarie e as violencias e apoiar que haxa vidas dignas a niveis moi distintos, non? Entón, sí, hai algo como tamén está moi no espírito cooperativo, que é moi un soño que florece de maneiras moi distintas, pero que é común, algo máis grande tamén. pues eso, pues no, sí, é un pouco isto mesmo, e aí, bueno, pues collendo isto que falábamos do importante que os xestos pequenos e o sea, a min me interesa moito eso, o invisible, o humilde, o que non, pero é tan importante, é tan importante, pois o que pasou o mércores con estas mulleres, o que pasou con esa rap. É importante o que estamos facendo aquí agora, aínda que non porque estemos nós, pero bueno, que decir cousas e estar aí e que ao fin e ao cabo isto trasciende moito máis, e bueno, pois o que está pasando no mundo é terrorífico e non sei como moitas veces entra como un abatemento, de unha desesperanza, ostra, como podemos, estar vivindo isto, aturando isto e, bueno, non nós, o sea, as persoas que están vivindo isto, pero como podemos estar presenciándolo, e que pasa e o mundo sigue e non pasa nada, o sea, como é posible? Pois si é posible e nada, pois eso, o que facemos nós, o que eu, por exemplo, pois o mércores, de pronto volves a ter como esperanza e volves a tener ganas de, pois sí, pois non estamos vencidas, o sea, hai moito que facer e aí estamos e se van a enterar. E ademais, cando non saibas onde ir, podes ir á Morada. Unha aperta seguro que hai, non sabemos si É un vermú. é un vermú tamén, Unha aperta e un vermú, creo que para pechar está super ben. Sí, nos queríamos poñer esta imaxe, bueno, é a imaxe de Estudio 7, facemos este podcast sempre con Estudio 7, coa bandeira de Palestina. Ademais, neste momento, bueno, a nosa compañeira Sandra Garrido, que viaxaba na flotilla, está detida nun cárcere en Israel, esperemos que esperando a ser deportada, pero aínda non temos noticias dela, así que apetecíanos moito pechar con isto. Bueno, dicindo que Palestina libre e que Sandra queremos este de volta na casiña moi pronto. Grazas por estar aquí, grazas a compi de Liso Atelier, de Moitos Bicos, de Plántate por deixarnos as súas cousas chulas na mesiña para acompañar. Nos encontrámonos
pronto. O sábado 18 temos, non sona o despertador, o sábado 18 temos un episodio no Teatro de Pontevedra ás 4 con Adriana Ordóñez. O episodio chámase Denunciar o teu agresor e protexer e acompañar as crianzas na violencia sexual infantil. Vai ser un episodio no que imos precisar moito a roupe porque creo que vai ser moi brandiño e moi aberto. Gustarános moito que esteades aí. Grazas a 14 Crea, a Mover os Marcos por contar con nós, por pensar que podemos aportar aquí. Encontrámonos pronto. Se poñedes a música para acabar sería increíble. Grazas.